Buenas, esto es A Dos Bandas, son santo y seña en nuestra tierra. De hecho, según la UNESCO, el faro romano más antiguo del mundo está aquí en Galicia. Es el que alberga la Torre de Hércules en A Coruña. Ese seguro que no tiene problemas de mantenimiento con las visitas ya que recibe, pero no todos los que pintan nuestras costas corren la misma suerte. Algunos de ellos, por problemas precisamente de mantenimiento, están al borde del abandono. Bueno, Puertos del Estado pretende que además de iluminar y servir como guía, los faros puedan hacerlo también como establecimientos hoteleros, es decir, alojar turistas. Un proyecto que nacía hace algunos meses con 5 proyectos iniciales, 2 de ellos, por cierto, gallegos, y que ya es una realidad. El primero de ellos en todo el país va a abrir sus puertas dentro de unos días solo en Illapancha, en Ribadeo. 2 apartamentos con 4 personas de capacidad cada uno de ellos y entre 200 y 300 euros la noche. Hemos visitado las obras en sus últimos días, van a ver cómo se ha rehabilitado ese faro. También el de Cabo Silleiro, en Bayona, otro de los que se propuso inicialmente y cuyo proyecto no ha salido adelante. Verán cómo está a día de hoy. Bueno, esto de convertir los faros en hoteles no es nuevo, viene de hace algunos años, pero se ha ido retrasando en el tiempo por las reticencias de no pocos colectivos que dicen que esto no es más que una forma de privatizarlos, una privatización encubierta del patrimonio de todos. En Galicia tenemos 47 faros, es verdad que no todos tienen una superficie suficiente como para un proyecto de este tipo, pero sí algunos de los más relevantes, de los más importantes. De ello vamos a debatir hoy. Es buena idea darle salida a los faros como hoteles, como restaurantes. Luis Lamela, historiador, muy buenas, Luis. Hola, buenas noches. Pode ser boa idea? Eu creo que sí, que é boa idea porque pensando na incapacidade que teñen os organismos públicos locales para levar a cabo unha gestión propia. Antón Castro, profesor da Universidade de Vigo, foi director do Instituto de Patrimonio Cultural de España. Moi boas, Antón. Moi boas noites. É boa idea a priori? Bueno, a priori eu creo que é unha idea, a mí non me parece a mellor, pero é posible. Eu sempre creo que a cultura e o mercado son posibles, facendo ben. Enseguida vamos entrar a debate, poderéis deixarnos tamén as vosas impresións a través de Facebook, os que estades a seguir en directo, e a vosa opinión, boa idea ou non é boa idea? Pautades cos iconos que aparecen nas marxes, sí ou non, e logo ao final do programa vemos tamén que decides. A viñeta de Lois Balado, entramos en materia. Ay, los faros, qué poder de evocación tienen. Son tan misteriosos, ¿verdad? A la vez tan místicos. Así han servido de inspiración a muchos. Desde Virginia Woolf a Yukio Mishima, de Julio Verne a Fina Casal de Rey, han tirado de los faros para hacer literatura. Hay largometrajes sobre faros, hay cortometrajes sobre faros, algunos un poco bizarros. Hay canciones sobre faros. Hay faros en las pinturas de Eduardo Sanz y hay faros, como no, en los mágicos universos a los que nos traslada nuestro Urbano Lubris. Porque los faros son muy nuestros, que se lo digan a los que hacen los vídeos de promoción estos de Galicia para Fitur y estas cosas, que si no meten un faro ahí con calzador les da algo. El spot de 2016, faro. El spot de 2015, faro. El spot de 2014, faro. El vídeo de 2013, faro. El mítico este que lee Luis Tosar. Solo si has sentido la esencia de lo atlántico. Faro. El torito guapo, Fari. Vamos a calmarnos un poquito con el tema de los faros, que un día se nos va a pinchar la burbuja. Pero, ¿qué pasa con los faros más allá de este mundo happy flower de los spots de Galicia? Pues que muchos, incluso algunos de los más emblemáticos, están un poquito abandonados. Y en este punto surge la idea. Convirtamos los faros en hoteles para explotación privada. Y empieza el follón. Por un lado, Autoridad Portuaria dice que, oye, que es una forma de sacarle así un poco de beneficio con la concesión, que ahora mismo que son una ruina. Y salen los concellos donde están los faros diciendo que a ver por qué tienen que destinarse a uso privado, pudiendo hacer los centros turísticos de uso público. Vale, y aquí paramos un momento, ¿vale? O sea, está súper guay lo de querer hacerlo de uso público, pero por favor, el concepto este de museo, con cartulinas barnizadas ahí, con letras que te cuentan la historia y los pájaros que se pueden ver, no. ¿Vale? O sea, no. Eso ya pasó. Y luego está el tema de que si esto se hace, ya sea público o privado, pues esos fondos, al menos en parte, van a venir de lo público. Y que a ver por qué, si esto es privado, tiene que poner dinero el Estado. Y responden los aspirantes a hosteleros diciendo, o sea, que ahora os interesan los faros, ¿no? Y en ese debate estamos.
Gracias, Lois. Luis Lamela, Antón Castro, decía Luis que sí, que é boa idea, a priori, polos problemas para mantelos, facer unha oferta como dotéis. Exactamente, porque se dá a circunstancia de que os concellos actualmente en donde están estes faros, como é Fisterra, como é Corcubión, como é Muxía ou como é Camariñas, que son os concellos afectados pola ubicación de faros, pois non teñen capacidade económica para facer unha rehabilitación, que é o primeiro que necesitan os faros. Os faros están, desde que se mecanizaron, desde que a gestión das señales marítimas se fan desde lexos, pois foron abandonados e o deterioro é un deterioro bastante comprobable, non? Os ayuntamientos non teñen esa capacidade financiera para reconstruílos ou rehabilitalos e despois gestionalos, porque se os collen para unha actividade cultural, hai que manter tamén que estén abertos, que haya os actos que queiran facer ali e que haya personal que os atenda. E os ayuntamentos hoxe en día, e desde hai moito tempo, que non teñen capacidade para facer frente a iso. Bueno, eu creo que é posible, a partir de aí, creo que é posible ter unha autonomía como centros de interpretación, centros tecnolóxicos e centros de cultura. Hai que pensar unha cousa, a identidade dun faro como guía das embarcacións, guía de economía, pero sobre todo o que propoño o primer Plan Nacional de Faros, que data xa da época da Revolución Industrial de 1847, é non só unha revocación histórica que afecta a nosa a economía, que afectou a economía do mar, sino que foi xerando unha identidade, pero unha identidade que se fragua nunha conciencia que é a propia tecnoloxía, que solía ser estranxeira, francesa, a propia arquitectura, hai unha arquitectura específica con unha incidencia social. Creo que eso hai que telo en conta, porque temos en España alrededor de máis de 150 anos de faros, con unha profesión que crea etnografía propia, o fareiro. É posible que os faros teñan unha vida propia no ámbito da cultura? Eu digo radicalmente sí. Hai un modelo que, a meu entender, está funcionando moi ben, que é o Faro Vilán. Eu tuve a oportunidade de intervir ali na presentación de libros, na presentación de exposicións, en debates, e creo que é unha vida propia. Eu non decido de esa posibilidade de que, digamos, a parte máis mercantil este aí. Eu sei o que é a autofinanciación polo mundo da arte, o que costa financiar un produto cultural, pero en Galicia, que está pasando? Nadie pide incoacións BIC. Eso que significa? Se ti non pides unha incoación BIC, ben de interés cultural, non tes dereito a ter diñeiro. Eu, pola miña experiencia, Galicia é a comunidade autónoma que menos accede a diñeiro de patrimonio por vontade propia. E, polo tanto, eu sei que hai diñeiro. De deixade dos concellos. Un problema de deixadez dos concellos. Deixadez dos concellos na incoación, na solicitud de incoacións BIC. Ou son conscientes os concellos que non poden enfrentarse a unha gestión directa dos faros porque non teñen cartos para, como dixemos antes, para rehabilitalos e para manter esas actividades que hai ali. Falando de Camariñas, como ti dices, que está funcionando un local dentro do faro, pero esa é por iniciativa privada. O ayuntamiento aí non fixo absolutamente nada, sino que a Asociación de Empresarios de Camariñas que para atraer o turismo abriu aquel local cedido por Portos para facer unhas actividades por parte deles. Claro, pero non do ayuntamiento. Claro, eu creo no patrocinio. Hoxe, o mundo da cultura e da arte se está movendo co patrocinio privado, evidentemente, o que é o efecto multiplicativo da economía, logo na cultura, da cultura na economía. Moitos dos albergues que se están facendo ahora se fan con contidos culturais. É un reclamo e hai un efecto de retorno no que creo. Pero digo que hai algo que non se explorou, que é por que os concellos galegos non piden a declaración
de BIC, de ben de interés cultural, de esos bens, que son 191 activos en España, 130 declarados con valor patrimonial. Quero recordar, e todos temos acceso, que acaba de salir unha publicación sobre faros, encargada polo Ministerio de Cultura a través do Instituto de Patrimonio, e aí se estudian os 130 faros con valor patrimonial, dando unhas recomendacións dirixidas aos patrimonios autonómicos e aos concellos, co que se pode facer. E quero recalcar os valores intrínsecos que teñen esos bens, os valores patrimoniales, sobre todo hai que suliñar un valor histórico, un valor sociolóxico, un valor artístico, un valor tecnolóxico e un valor arquitectónico, con unha gran incidencia social. É posible ter diñeiro para restauralos? Rotundamente, sí. Por que non só ten? Porque non se fan as cousas ben. Entón, eu prego que os alcaldes pidan, soliciten a incoación de monumentos BIC aos faros, e os van a conceder en moitísimos casos. Sería ideal que fose gestionado polos concellos, non? Sería ideal dentro de que sempre que os concellos pudesen facelo. Pero eu creo que a empresa privada, todas esas circunstancias históricas, patrimoniales, artísticas, todas esas, o empresario que vaya a invertir neses faros, vai a respetalos porque é o máis interesado de vender eso, porque a xente non solamente vai ali ao faro para dormir, sino porque lle interesa tamén os aspectos históricos dos faros. Bueno, eu digo que procedo de un mundo que é a arte contemporánea e creo moito no mercado da arte. Evidentemente, eu non decido da arte porque o mundo se move, é dicir, esa estrutura marxista de que a infraestructura condiciona a superestrutura, ese tic que nos dixeron xa de pequenos, sigue tendo validez, non? Creo, evidentemente, que a propiedade, o propietario privado, é dicir, aquel que quere facer un desenrolo turístico nun ben, como xa se fixeron nas casas rectorais, monasterios do século XVI, XVII, XVIII, se fixeron sempre que conserven o seu valor de interpretación, que desenrolen un programa, aí está o patrocinio ou o mecenazgo. É dicir, por que non? Eu non me opoño a que os empresarios privados que fagan un desenrolo turístico, estou recordando Vela Muxía, un albergue que hai en Muxía, fai unha actividade cultural profusa de tipo musical, desde presentacións de libros hasta exposicións. Por que non? Un exemplo da inversión privada. Un exemplo de inversión privada que para atraer tamén e para darlle contido cultural ao que está facendo, pois préstase a facer actividades culturais para ofrecer aos peregrinos. Pero no caso, por exemplo, de Corcubión, de Muxía, co Touriñán. Touriñán está moi alejado do núcleo poblacional de Muxía, con lo cual as visitas a ese faro non van a repercutir dunha forma significativa na hostelería de Muxía, porque queda moi separado. E o Ayuntamiento de Muxía, en este caso, non creo que, na miña opinión, e polo que levo leído de declaracións do alcalde, que teña un interés por explotar ese faro, sino que tendrán que ofrecerlo a empresa privada para que poda ali facer un foco de atracción e poder leválo. Pero non polo interés... Un segundo, entón, enseguida Chareixo. Decíamos que o primeiro destes proxectos en sair adiante, en sair como convertido en hotel, está solamente a uns días de abrir as portas. Illa Pancha, o faro máis oriental de Galicia, en Ribadeo. Ali estivemos, seguindo as obras nos seus últimos días. Las redes sociales la han convertido en un icono, pero a Illa Pancha lleva años ligada al imaginario colectivo de Ribadeo. Cerrada al público, tiene previsto abrir en breve, pero como hotel. Estamos ahora mismo no faro da Illa Pancha, na cara máis norte da ría de Ribadeo, data do ano 1857, un dos máis antigos de España. Pode ser o primeiro entrando en Galicia ou o último salindo de Galicia. No norte de Europa sí que hai hotéis en faros, en Inglaterra, en Estados Unidos, pero en España vai ser o primeiro hotel convertido un faro nun hotel. Vamos!
Aquí estamos na parte principal do faro, na torre original do faro. Esta zona toda vamos restaurala completamente, esta non a utilizamos para hotel, e a escaleira foi construída, creemos, na última etapa de fundición de Sargadelos. O solo tamén é original. Ahora estamos o que é o antigo faro de Ribadeo. Hacia cara este, Asturias, Tapia de Casariego, e hacia cara oeste podemos ver Burela, o faro novo que é o que está en vigor ahora mismo. A estrutura vemos por dentro que mantemos toda a tipología interior do faro. O faro vai todo con domótica. Por proximidade coas maus abriremos as portas e accederemos a todas as dependencias do faro. Entramos no que é a habitación máis grande, con dúas ventás que miran ao norte, vemos todo o mar Cantábrico, un entorno mariñeiro, pero con unha decoración rompedora e modernista. Vamos a outro apartamento, se queredes. Ahora mismo Luis está montando a cociña. Esta era a casa do farero. Finou fai uns 15 anos e desde esta casa quedou en desuso completamente. Hasta que non lo vexa funcionando non vou estar tranquilo. Andaremos sobre 200-300 euros por noite. 4 personas por noite, calquer hotel de Ribadeo andaría nesos precios. Isto estaba unha zona invadida polo Carburtos edulis, a uña de gato, e o que vamos a facer é restaurar con zona de césped, de plantas rastreras. Temos un oso aloe vera que le plantou aquí o antigo farero, que adiante temos unha zona de baixos e de pedras que se chama o panchorro. A ola rompe no panchorro e cando chega aquí xa chega rota. Nunca chega a romper contra o faro. Pero el proyecto no convence a la plataforma vecinal que demanda que Illa Pancha sea para todos. Significa a privatización non solamente do faro, senón do conxunto da Illa Pancha. O deterioro pois é unha falacia, porque esos son edificios que están moi ben construídos. Sus quejas han sido escuchadas por el defensor del pueblo. Que faltan informes que afectan á protección da Rede Natura 2000. Se está remitindo máis documentación, temos os informes de Red Natura, de Medio Ambiente. Sugiere que no ordena fundamentar mejor las razones del interés general de la iniciativa hotelera. A concesión é de 500 metros. Os usuarios do hotel non van estar metidos nas habitacións todo o día. A isla está pechada non polo hotel, sino polo faro, que ten un uso protegido. Critican también que la concesión fuera directa. Que se poida utilizar para outros fines, de tipo social, de tipo cultural. As arcas públicas están neste momento capacitadas para manter eso. Tecleamos en Google Isla Pancha e encontramos miles de fotos. Pero rendimento ningún. A partir de agora temos unhas instalacións que por fora vai ser exactamente igual, pero por dentro vamos a ver un uso dun hotel. Un hotel non masificado. La licencia de actividad definitiva la decidirá el concello. Mientras tanto, estas ventanas, con unas vistas únicas, están casi listas para recibir a sus nuevos y afortunados moradores. Son uns días vai abrir as portas seguindo o modelo italiano, onde hai 3 anos o goberno decidía facer concesións deste tipo. Durante 38 anos, salió o primeiro que abriu as portas foi o de Espartivento, en Cerdeña, 3.000 euros mensuais, paga o propietario, que tivo que rehabilitar, bueno, mantendo un pouco a estrutura inicial, e que cobra, por certo, 500 euros a noite por cada unha das habitacións dese hotel. Antón, que querías engadir? Este era un dos proxectos, logo veremos o de Silleiro, que non saiu adiante. Sí, que quería decir, recomendo aos telespectadores, si queren acceder a unha página web a que dicen antes, que poñan algo así como IPC Catálogo Faros, e verán en 600 páxinas o último traballo e como os 191 faros que hai actualmente en España en activo, 130 están nun bo estado de conservación. Eso é importantísimo. Quero dicir tamén que sin decidir desa posibilidad de que a empresa privada turística, hoteleira, invirta aí, creo que o catálogo este é unha recomendación ás autonomías, é unha recomendación á autoridade portuaria para que, cando se faga esa concesión, que se pode facer, se teña en conta esa recomendación, se teña en conta o que se chaman valores intrínsecos. Esta idea a priori non lle gusta, o sea, ver un faro convertido en un apartamento. Vamos a ver, non é que non me guste, me gusta si a identidade do faro. Os faros en España comezan a funcionar, hai un primer plan nacional que é de 1847 que coincide ca Revolución Industrial, que conserven como zona de interpretación toda a tradición que hai na tecnoloxía, na maquinaria, nos lentes, que conserven como centro de interpretación a propia arquitectura, que solían ser sillares de pedra, e a propia función do fareiro desde un punto de vista etnográfico. Si esas recomendacións que propoñe o Instituto de Patrimonio, a autoridade portuaria ya fai aos hostaleiros, a mí me parece moi ben. É dicir, está claro que hai que ter en conta que no interior conservar a especificidade de arquitectura. Eu desconozco como está isto no interior, pero creo que os faros
teñen ademais outra alternativa, Pero, que é posible. Antón, pero xa temos un exemplo na Costa da Morte. Nos, en Fisterra, está o semáforo que xa fai 20 anos que funciona como hotel. E o semáforo ten unhas características similares, ademais, como está mesmo ao lado do faro de Fisterra. E hai 20 anos se fixo unha rehabilitación estupenda, o concesionario o tuvo durante esos 15 ou 20 anos, agora o colliu outro concesionario, invertiu ali uns 600.000 euros en volver a facer unha rehabilitación, que eso non o podría facer o Ayuntamento, que foi o Ayuntamento mismo o que fixo a concesión esa. O sea, que o Ayuntamento se desprendiu da gestión do semáforo para que o fixese a iniciativa privada. E a iniciativa privada crea máis postos de traballo, ademais, que a iniciativa cultural, porque a iniciativa cultural, con ter unha persona que abra a porta e que vigile, digamos, a asistencia da xente para unha exposición ou para unha charla, unha conferencia, pero a hostelería, un hotel, necesita moitos máis empleados e os ayuntamentos teñen que ter interese en crear empleo. Eu estou de acordo. Eu mismo fun responsable de un plan nacional de patrimonio de abadías, monasterios e conventos. Temos alrededor de 600 monasterios en bo estado de conservación en España. Eu fun a estudiar un modelo a Francia que se fai dispois da Segunda Guerra Mundial, dispois do ano 45, e nós temos o caso en España de Rascafría, do monasterio do Paular, que se fai un convenio con Sheraton, un hotel de 5 estrellas, para posibilitar dar postos de traballo. É dicir, ese é modélico. Ali se emplearon 50 familias do pobo de Rascafría, se lle dou traballo a 50 familias e axudaron a soster o ben. Como pasa cas casas rurales na Costa da Morte. Claro, eu non me opoño a eso. Digo simplemente que se fai seguindo unhas pautas que é o que acaba de publicar o Instituto de Patrimonio Cultural de España, avalado por Fomento tamén, de quen depende a Autoridade Portuaria, que son respetar uns valores intrínsecos, que así se chaman, e cales son o valor testimonial de que foi un faro e que foi importante. Pero ese é o maior interés que pode ter un inversor privado, claro, porque ese é o que atrae a xente. Tamén a singularidade, a autenticidade e a integridade. De acordo completamente. Me parece que moi ben que fa. E logo, nos valores patrimoniales que poñen en valor a posibilidade histórica, o valor sociolóxico, o valor artístico, o valor tecnolóxico e arquitectónico, conservando eso que é a pauta, é o vademecum que propoñe patrimonio en este momento no Plan Nacional de Patrimonio Industrial, me parece maravilloso. Deixos de enseguida, decía que íbamos a ir a Cabo Silleiro, ou foi outro dos proxectos que se presentou inicialmente, veíamos o de Illa Pancha, que saiu adiante, o de Ribadeo, e tamén o presentou Baiona para Cabo Silleiro, que é o que está máis ao sur de Galicia. Este non tivo o visto bo do Ministerio. Abrimos as súas portas, así está Cabo Silleiro, o faro a día de hoxe. Esta puerta se abrió por primera vez en 1924, con 2 plantas, 700 metros cuadrados y a 85 metros sobre el nivel del mar. Es el faro de Cabo Silleiro, en Baiona. Un incendio afectó a su suministro meses después de inaugurarse. La luz volvió el 13 de julio de 1925 y no ha vuelto a apagarse. Frente a la puerta, estas escaleras de caracol nos llevan a lo alto de la torre. Hace más de medio siglo que cuenta con sirena, unas lentes de 25 kilómetros de alcance para orientar a los aviones y un emisor eléctrico con alcance de 200 millas. Según atraviesas la puerta principal a mano derecha, antiguas viviendas. Su estado es el que ven. De total abandono, cajas amontonadas, hierros oxidados, que en su día sirvieron de cocina, viejas colchonetas apiladas y los restos de un cuarto de baño que es difícil pueda hoy prestar algún tipo de servicio, despachos que han resistido algo mejor la falta de actividad y talleres con las herramientas todavía alineadas que hace años ya nadie utiliza. El 80% de la superficie de este faro está en completo desuso. Solo se mantienen operativas 2 pequeñas viviendas en la segunda planta. Esta es su sala de máquinas. El faro cuenta desde 1959 con estación meteorológica y desde la década de los 80 con registro de oleaje. Ha llegado a medir olas de más de 14 metros. Y esto que
ven son 2 generadores alternativos por si se va la luz. Se instalaron con los fondos que recibió España del Plan Marshall en la década de los 50. Se conserva otro todavía más antiguo, pero que ya no está en uso. Hace ahora 3 años que el Concello de Baiona aspira a que la concesión de este emblemático faro le sea transferida temporalmente por parte de Fomento. La idea inicial era construir un albergue. El último proyecto, por el que apuesta también la Autoridad Portuaria de Vigo, es hacer aquí un hospedaje turístico y un museo. Pois era outro proxecto, así está, Cabo Silleiro, cando abrimos as portas. Neste caso, ben mantido non parece. Faro Fisterra. Si fan un hotel ali, se fixeron un hotel, que eso é difícil hoxe en día pensar de que van a poñer unha competencia tan directa co semáforo, porque o Ayuntamiento concediulle cunhas condicións e meter un hospedaje ali en Fisterra, pero o maior valor de Fisterra, do Cabo de Fisterra, non é o faro, o maior valor é a posta de sol. A xente acude ali máis que a posta de sol que polo propio faro. Corcubión, a Illas Lobeiras, que tamén hai un proxecto de facer ali un restaurante nas Illas Lobeiras. Iso é un proxecto que, ao meu modo de ver, é estupendo, porque as Illas Lobeiras están abandonadas, estuveron abandonadas hasta ahora. Están tapiadas con as ventanas con ladrillos, o teito caendo. E iso, o Ayuntamiento de Corcubión nunca se interesou por ese tema, sabendo que a isla é un territorio do propio municipio. Sí. E creando ali un restaurante, o inversor tiña que poñer barcos para poder ir á isla. Era un tráfico portuario que hoxe non existe e que crearía empleo, ademais do restaurante. Eso, o Ayuntamiento de Corcubión é completamente imposible que poda cometer unha idea deso. Vamos a ver, si sustancialmente eu estou de acordo, eu defendo unha parte economicista no mundo da arte como non van a defender nesto. É dicir, sabemos que a iniciativa privada pode soster isto de unha maneira directa, porque nadie mellor que esa iniciativa para sostela. Pero non debemos esquecer que hai unha segunda vía, é que hai que ofrecer aos concellos, e que deben tela en conta, que por favor sepan que se pode facer unha ecuación ben de interés cultural e que poden ter diñeiro para restauralo. E, en segundo lugar, as condicións de viabilidade. O Plan Nacional de Patrimonio Industrial concede tamén, é dicir, dá unha apertura, pero hai que coñecela, é dicir, hai que obrigar a cumprila, sobre todo que a autoridade portuaria que é encargada de facer estas ofertas a propoña, que se chaman valores de viabilidade. Que son os valores de viabilidade? Moi ben, hai a opción de que pase a parte hoteleira, a parte máis pragmática, non? Pero hai que ter en conta unha actuación integral que respete a identidade, que é o que se está buscando, ver o estado de conservación, a gestión e o mantemento, e, sobre todo, que máis aló da rentabilidade social, que teña unha rentabilidade identitaria, porque os faros teñen unha proyección sociolóxica do que fomos na memoria histórica e, sobre todo, ligado á tardía revolución industrial que tuvo cada un dos países e dos portos nos que se instalou, non? Forman parte da memoria colectiva dos povos. Non esquecemos que moitos destes faros foron propostos casi a nivel de obligación por Francia e Inglaterra, que para facer o comercio dicían, oye, facemos exportacións e temos intercambios comerciales, pero montándonos un faro aí. É dicir, forman parte do que é a economía, a historia e logo o patrimonio dun país. Unha cousa non quita outra. O sea, que o respetar o que é o faro non van a tirar cas paredes exteriores. Esa é a imagen que teñen os faros. No interior, o que fagan instalacións ali, que fagan un salón para visitantes ou que fagan habitacións para... Eso non o vai a desnaturalizar nada. O que desnaturalizaría sería tirar paredes exteriores. Eso se vai a respetar sempre. E o maior interés é por parte de que funcione ben. Está claro que na arquitectura do faro
non se vai a actuar nos almacéns, nos alxibes ou nas vivendas dos fareiros, non? Afortunadamente. Pero o que hai que exixir, o que fai eso, que manteña incólume a identidade do ben cultural que forma parte... Pero eso é parte da concesión, é parte das normas ou dos requisitos que se fagan na concesión. Eso non creo que... Bueno, moi interesante o debate que plantexamos hoxe, xa saben, o primeiro faro hotel que se vai abrir en Galicia nos próximos días do Illa Pancha, pero hai máis proxectos xa presentados, como decía antes, seguindo o modelo de Italia, por exemplo, Noruega, ten 60 faros históricos nunha rede de hotéis, hai modelos como do Reino Unido, que non comentamos e non temos tempo, ali chegan a venderse como vivendas particulares. Por certo, está a venda ahora en Gales o de Dale, 1.300.000 euros. Se os teñen reunidos, poden comprar o faro de Dale en Gales. Antón Castro, profesor da Universidade de Vigo, es director do Instituto Patrimonial de Patrimonio Cultural de España. Moitas grazas por acompañarnos. Gracias. Moi amable. Luis Lamela, historiador, moitas gracias. Gracias a vos. Preguntamos tamén a través do Facebook Live, é boa idea reconvertir en hotéis os faros os que participachedes durante a emisión do programa en directo. O 56% di que non é boa idea, o 44% di que sí, que é favorable a que a iniciativa privada converta estes faros en establecimientos para aloxar turistas. Marchamos, gracias aos compañeros que fixeron posible que os estivéramos en directo. Volvemos os xoves con máis cosas. Preguntaremos por unha reflexión do Papa, ni máis ni menos. Ata os xoves.